noutras partes do mundo por dereitos fundamentais. As iranianas, que desafían leis injustas. As afgás, privadas de educación. As palestinas, ucraínas e sudanesas que sofren a guerra e a violencia armada nos seus corpos. A súa valentía é un recordatorio de que a igualdade é unha causa global. Neste 25 de novembro afirmamos con forza o noso compromiso colectivo. Ningún paso atrás. Exiximos políticas sólidas, recursos suficientes e unha sociedade que non tolere ni justifique nunca máis a violencia machista en ninguna parte das súas formas, en ninguna das súas formas. É tamén responsabilidade das institucións garantir unha atención integral, áxil e eficaz para todas as víctimas, asegurando recursos suficientes, acompañamento psicolóxico, protección efectiva e reparación social. As mulleres que sofren violencia non deben atoparse soas nin desamparadas por un sistema que ás veces chega tarde ou non chega de todo. Neste 25 de novembro lembramos a todas as víctimas da violencia machista, mulleres que foron asesinadas, que sufreron agresións, que foron silenciadas ou que aínda hoxe viven con medo como compañeiro diario. Que ten orzamentado, que ten fixado un investimento total de 15 millóns de euros. Para a vixencia do Consorcio do Casco Vello de Vigo hasta o ano 2029. Votos a favor. En contra. Abstencións. Queda aprobado con 21 votos a favor. El señor Puente certificó hace unos días que la variante de Cerdedo no entra en sus planes. Él ya se lo había dicho internamente al señor Caballero. Ya le había avisado de que prefería la línea del Miño como alternativa. Pero con la presentación pública del proyecto AV350 despejó todas las dudas. Caretas fuera. Porque si aquello de pedir el estudio del estudio nos levantaba y nos generaba sospechas, ahora ya tenemos toda la evidencia. Un agravio más que sumar al repertorio de menosprecios que este gobierno de España hace a Vigo. El señor Puente nos ha dejado sin Puerto Nodal, ha fracasado en el proyecto presentado para prolongar la A52 a través de AENA, nos deja sin vuelos y retrasa continuamente las conexiones de alta velocidad ferroviaria. Empeñado en aislar a Vigo por tierra, mar y aire, el señor Puente persistió en su objetivo con un doblete la semana pasada, porque su ministerio también aplazó hasta el otoño de 2026 el estudio informativo de la salida sur. Resulta que los tiempos tienen que ser razonables. Vigo necesita garantizar una atención sanitaria de calidad y sostenible en la red pública. No nos valen las declaraciones grandilocuentes del consejero diciendo que Galicia tiene uno de los mejores sistemas de salud. Sí, lo tenemos, pero gracias a los profesionales, no a la gestión política de la Xunta de Galicia, como se demostró claramente en los tiempos de la pandemia. Golpe de recortes e privatizacións converteron a área de Vigo na zona cero da desfeita sanitaria no conxunto da Galiza. Máis de 75.000 persoas están á espera dunha intervención cirúrxica, dunha consulta de especialidade ou dunha proba diagnóstica. Son datos que efectivamente hai que extraer con enorme esforzo diante da opacidade e da manipulación que dende a Consellería de Sanidade se aplica para intentar tapar esta realidade. Son, en todo caso, 75.000, case 76.000 datos, persoas que son recoñecidas por parte de datos oficiais que son incompletos por non incorporar en todos os parámetros os datos de Povisa que atenden unha parte moi importante da poboación da área sanitaria e son datos manipulados, como denuncian de maneira reiterada as organizacións sindicais ou a propia plataforma Só Sanidade Pública. Se recoñecen esta magnitude en datos da propia Consellería que é o que non haberá en realidade na atención sanitaria na nosa área. E dicimos manipulados con todas as letras, porque miren, nesta área sanitaria, igual que en outros puntos do país, prodúcense fenómenos moi difíciles de explicar, como por exemplo que unha cita desapareza da aplicación
dos Sergas dunha persoa usuaria e esa consulta de especialidade, esa proba e mesmo algunhas intervencións cirúrxicas menores nunca se reprogramen, obrigando as persoas a ter que reiniciar todo o proceso acudindo de novo a consulta de atención primaria, pedindo, por tanto, unha nova derivación a especialidade e agardando meses que se convirten, como xa se exemplificou, en anos.